señoras, señores, como estades? Son as 6:22 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no voltas... Aplaudido outra vez, que me gustou o aplauso. Estuvo ben, estuvo bonito, non? Estuvo ben. Bueno, como cada tarde, moitísimas grazas. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Por certo, se aínda non nos seguides nas redes sociais, lembrade que en @voltascoprato temos todas as receitas de todos os días do ano. Atención, porque son unhas receitas maravillosas que cociñan dous excepcionais persoas, dous excepcionais seres humanos. Que pase, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Bueno, como foi a fin de semana? Boísima. Boísimo. Sí, sí, a fin de semana sempre é boa. Pa ti sí. Pa mí sí, pa ti tamén. Pero eu perdo cartos tijánolos. Cada un ten as súas cousas. Xa, tens razón, tens razón. E a túa, Xulio? Eu empatei cartos. Empataches. Nin gañei nin perdí. Nin gañaches nin perdiste. Foi moi Pois, tranquiliño. Atención, queridos, porque teño unha boa noticia, maravillosa noticia, diría eu. A ver. Porque, despois dunha participación masiva no sorteo do Voltas co Prato, temos dende xa o gañador ou gañadora. Así que, sí, isto é así. Así que, por favor, non che vou dicir que entre xente no noso Instagram. Claro, que entre xente en @voltascoprato vais a subir en nada e ademais vai aparecer aquí tamén, Ímolo poñer aquí quen é o gañador ou gañadora, así que moitísimas grazas a todos, a todas por participar. Esta aplausiña para vos, porque realmente foi espectacular, Nós non contábamos con que participase tanta xente, así que xa podo anunciar, Xulio Mato, Begoña Vázquez, que vai haber máis sorteos do Voltas co Prato. Moi ben. Somos así. Outro aplauso. Moi ben. Vamos que votamos por fora. É que dá gusto escoitar. Espera. E por se non era suficiente, atención, porque Xa non xa está no aplaudimos forno a piques de sair o libro do Voltas co Prato. A ver. Bueno, pues vamos a votar todo o programa aplaudindo. No, e ademais de todo eso, imos cociñar, así que... Bien. A ver que nos trae Marisa de Arteixo. Son Marisa de Arteixo, vou facer polo ao forno. Poño lá adobao, poñolle un chorro de viño blanco ou coñá ou así, e vou mirando que non quede seco, hasta que está feitiño, blandiño ou tostadiño, que me gusta máis. Moi rico, moi rico. Pois a ver se fan outras recetas que poide eu facer, é para cambiar un pouco. Un saludo a toda a miña familia, e para os cociñeiros e para os amigos. El pollo con una pata, el pollo con las patitas, el pollo con las patitas, el pollo con dos patitas. Aí está. Bueno. Ao forno ou a tixola, o polo sempre mole, ese é o título do programa, polo tanto, Marisa de Arteixo pedíanos polo. E que tipo de polo vai facer don Xulio Mato? Pois a tixola, o polo do demo vou facer. Bautizámoslo así porque pica. Porque pica? Sí. Porque Que rabea. Porque arde. Porque pica que rabea. É polo en directo, vou non ser en directo no pouco tempo que me estás deixando despois de tanta leria. Entón, se sigo falando, vai quedar menos feito. Sí. Deixa eu facelo. Atención, vedes ese polo. Un polo de kilo 300 en riguroso directo vai non pasar pola tixola Xulio Mato, No, perdón. bueno, asar na tixola. Asar na tixola? Bueno, sí. Vale. A ver o que sai. Asalo. Eu estou nerviosa. Polo do demo. E Begoña Vázquez, que vai facer? Eu vou facer un polo celestial. Vale, un polo do ceo. Un polo do demo, un polo do ceo. Bautizárono así. Moi ben. Sí. Por qué? Está moi rico, nada, está moi ben, moi fácil de facer, moi sinxelo, moi rápido, queda riquísimo, xa verás. E por voulle facer un salteadiño de verduras para acompañalo. Transporta-te máis alá, non? Transporta-te onde queiras. Onde queiras. Bueno, pois, señoras e señores, temos o polo do demo, o polo do ceo. No Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. Veña, imos alá. Pois vamos alá. A ver, don Julius, é que tes un polazo aquí. Un señor polo. É un polo enorme para facer nunha tixola en 25 minutos. O primeiro. Bueno, xa 23, porque tes moita leria. 23 Bueno, mira, o minutos. primeiro que o fixen eu, vale? É abrirlle a carcasa, cortarlle aquí nas xuntas das extremidades, vale? E agardamos a carcasa para facer un caldo. Un caldiño, O vale? sea, que xa aproveitaxe o tempo. Eso é. Entón, agora, como non temos tempo, e que isto é un polo moi express, vamos a facer uns pequenos cortes. Para que se faga antes. Claro, tanto na peituga como Vale. agora vas ver onde. Mira, peituga, E nos zancos. no zanco, Ves. seguindo a línea do músculo, vale? Vale. Claro, ten que quedar rico, entón non lle vamos a dar tempo a que se seque, outra vez, no zanco non lle damos tempo a que se seque, vale?
Estos son trucos que a xente da casa anote por se tedes que facer un polo de 1,3 kg rapidamente e só tedes unha tixola. É un polo de 1,3 kg, é un polo de supermercado. Un polo do normaliño, super. vale? Fixádevos. E valo salpimentar, entendo. Claro, no, ahora vamos a botar un poquinho de aliño. Ah, vale, valo aderezar. Claro, mira, vamos a poñer na tixola un dente de allo, vale? Que non pelamos para que non se nos queime. Vale. Vale. A xente da casa, por favor, que nos chame. 664-4834-9, teléfono da Voltas co Prato, que podedes chamar para qué? Pois si vedes viable esta receita de Xulio Mato ou non. É viable, ó. Viable é, se che dá tempo ou non é outra cousa. Xa veremos. Se non dá tempo é porque te enrollache moito ahora. Sí, claro, a culpa vai ser miña. Home, claro. Bueno, en calquera caso, chamade ao Voltas co Prato porque recordade que ademais de sorteos repartimos cartiños, ademais de libro, hai pasta en directo no Voltas co Prato, así que 50 euriños dunha vez, 50 doutra, moi atentos e atentas ao que pasa no Voltas co Prato. Xulio. Mira, tomiño fresco, romeo fresco e ahora metémoslle un par de guindillas, de callena. Vale, tomiño, allo, 2 chiles, cayena, colleres de aceite, sal gordo, pono aí. Eso, Moi ben. Entón, mira, ahora e con aquí esto... recordade que o allo vai con pel para que non se lle queime. Eso, pero está sin mira prender. como recende. Ah, moitísimo. Moitísimo, verdad? Moitísimo, sí, sí. Vale, entón, ahora, mira, cunha brocha, o que facemos é pintámolo por todos os lados con este aceite aromatizado que vai ir pa tixola tamén, Vale. Para que siga Que non che aromatizando. gusta que pique, quitaría un poquinho, fala un pouco máis do ceo. Vale, se gusta do demo, En vez do demo, do ceo, un outra pouco callena máis. máis, vale? Moi ben. Pintámolo polos dous lados. Ai, Dios mío, que nervioso estou por culpa do polo, Estás nervioso, sí? Sí, porque non sei se che Pois dará ponte tempo. tranquilo, sí, eu coido que sí. No, eu confío en ti, pero... Non confías, non? Sí, sí, hoxe estou confiante. A todos nos gusta o Sí, chup-chup, pero tamén hai que ter alternativas para cando tes apuro. Claro. Por exemplo, hoxe que non tes tempo, tes Eso, apuro. teño apuro. E cada vez máis. Non se me acaba o momento de aliñar. Mira, ahora xa podes prender a tixola. Vale, vale. Vamos a ver, a canto a queres? A canto a queres? Están dicindo que o sal é malo, pero estoy botando un pouquinho porque por dentro non ten sal. Vai, dame. Pero un pouquiño de sal hai que botarlle. A canto queres? A tope. A tope. para que quece, despois ímolo baixar. O tema é que, claro, con tan pouco tempo, non sei se quedará rico, malo, Vai quedar saboroso... rico, xa verás. Xa verás como te vai Vale. sorprender. Aí vai. Aí vai todo. Mira, vamos a meter un pouquinho de pimenta tamén. Aí. Está nervioso que lle caen as cousas. Non son nervios, ó. Isto deixámoslo aquí, Xulio. Sí, mira, e agora, inda que non quecera de todo, como necesitamos que se cociñe aí, Mima. xa o colocamos enteiriño na tixola. Un polo nunha tixola. Vale? Espera, que voulle preguntar ao público, atención a xente do público, levantada a mão, os que vistes algunha vez un polo nunha tixola así facerse. Algunha vez na vida, hai unha persoa aí. Dúas, na máis. Mima. Claro, está dicindo xente que tiña que cantar o aceite, Xulio. Que tens de claro, Xulio. Non se preocupe. A culpa non é miña, eu dou o tempo que hai. É así. Bueno, é un poliño. É un pito. Bueno, Xulio, entón, deixámoslo aí. Tapámolo e vámoslo deixar hasta que te iba a falar ca xente, o sea, co público despois. Hasta para Dese lado. Dese lado, hasta que lle contes cousas a Galicia, perdón. Vale, hasta que lle conte cousas a Galicia. Moi ben, pero hasta que lle conte cousas a Galicia, o polo vai estar deste lado. Nós, mentras tanto, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos alá. A ver. A ver, home, a ver. Begoña. Que pasou? Polo celestial, polo do ceo, polo de San Pedro, polo da Porta ou máis alá. A ver, que vamos a facer? Pois vamos facer un polo estupendísimo. Ojo! Primeiro, vamos a facerlle unha cama. Vale, é polo de Sabes? Ríos, ou? Este non é de Ríos. Ah, perdón, A cociñeira é de Ríos, o polo non. Ah, vale. Perdón. Mira, patata panadera. Vale, Moi vamos a facer ben, unha que rica camiña está. con cebola. Que rico. Isto está riquísimo. Sí. Cunha chorrada facemos Sí, un sí. platazo. Vale, e que é importante, ahora vou adobar o polo en directo, vale? Pero estaría guai facelo desde o día anterior. Vale. Vale, porque che queda con moitísimo máis sabor. Igual se que facemos cualquier carne adobada ou un xamón asado, o que queiramos, sempre adobado do día anterior e metido en nevera, nos queda moitísimo máis rico. Hola, canta cebola. Isto xa me sobra. Unha boa cama, Isto merma. O colchón é viscolático, Sí, é de látex. É de látex, o colchón. Mira, vamos facer agora o adubo. Vale. Mira. Entón, vale adubar. Con que? Porque vexo que estás por aí pemento doce, pemento picante, tes queixo, yogur? Yogur. Ah? Pemento doce, pemento picante. 2 partes sempre de pemento doce por unha de pemento picante. Un pouquiño de aceite. Sí. Aí. Perfecto. E un pouquiño de pementa. Pois creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada porque ten que ver esta cama que está facendo Begoña Vázquez, así que recibimos cun fortísimo aplauso a Marisa Vierteixo. Un aplauso para ela. A
Hola, Marisa, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, Cañadas, Benvida. ben. Arrímate aquí a nós, poderme dar a mão, poderme dar os bicos. tamén. Como queiras. É que viña Placer. dando mamao así. Bueno, pedías un polo, non? Que che Sí. gusta o polo, entendo que che gusta Sí. o polo. Pois temos dous polos moi distintos. Non sei se os viches algunha vez, pero o adubo de Begoña é bastante particular. Contalle, Begoña. Bueno, vamos a facer un adubo con yogur para que nos quede así unha costriña por arriba así bastante crocante. Un poquinho de tomate concentrado, por vamos a botar pimentón doce, un poquinho de pimentón picante, pimenta negra e un poquinho de aceite. Vale. Moi ben. Por vamos a facer fixenlle así unha camiña de patata e un poquinho de cebola. Entonces agora facemos así, botamos o yogur. Neste Sempre caso, me sorprenderá utilizar o yogur na comida, sabes? É unha cousa que nunca Pois, deixe de por sorprender. non, porque, por que non, exemplo- que é moi habitual, Sí, Eu como moito e gustame moito. é pero- moi fresquiño para salsas, por exemplo, no verán. Pero que é unha Sabes? cousa que... Dache moito xogo, Sí, sí. Eso é tomate concentrado. Isto é tomate concentrado. Leva moitísimo. Sí. Leva. É un adubo riquísimo, é super sinxelo de facer. Marisa, que che parece? No que vexo, ben. Ben? De momento, ben. Sí, sí, Ti sí. crees que che pode gustar? Bueno, vamos a esperar a... Hai que probar, Cañadas. Moi ben, pero gustoume que é precavida, polo menos, sabes? Sí, sí, sí. Non botar a lengua a facer como a min. Moi ben. No, hombre, no. É verdad. Bueno, entón, iso que vas facer? Vas pasar o polo Ahora por aí? vou pasar o polo todo por aí. Vámonos primeiro, vamos a botar sal e pimenta. Vale enterrar aí. Vale enterrar aí. Claro, vámonos enterrar. Vamos a botar sal e pimenta. Isto está bonito, Isto está para quedarse vendo a voltas co prato. Mira, aí Moi vai. ben, Un pouco de sal e pimenta. Sí, por os dous lados sempre. Vale. O teu que é? aquí. Contra muslo? O meu é muslo enteiro. Ah, muslo inteiro. Muslo contra muslo, e que van ser dúas partes. Vale. Que neste caso pedimoslle a da carnicería que non lo limpara, pero bueno, é moi sinxelinho Home, que así xa é unha de sacar. pasada. Cando tes así, Claro. sabes, todo limpo. É moito máis fácil, Xa é claro. moitísimo Sí, millor. sí. E Sin sempre, hueso. nas bandexas de forno, sempre un poquinho de aceite para que se nos peguen as patatas. E agora botolle un poquinho de Sal, sal. pa que E sube. tamén vamos a botarlle un poquinho de pimenta Mi na máis a patata. cama, Vale, e agora vamos a botar estos así. Eu isto que digo é, agora... Bueno, remozámolo ben. atención a isto, Atención a isto que está bañando un Mira. polo. Estálle pegando unha ducha a un polo aí. Aí vai. Mira. Maravilloso. Marisa, vente. Sí, no, sí, Tentino aí, deixo. non calles. Nada. Mira, Aí queda. gusto. Mima, non perdes detalle disto, E isto de sabor, Non, xa pode estar boa, está boísimo. Hola. Se o deixamos desde a noite anterior, está máis Mellor saboroso. aínda, non? Sí. Claro. Colle máis sabor sempre. Mima. Pois nada, haberá que probar. Aí vai. E mira que sinxelo de facer. Sí. E aquí, por exemplo, por gustan-nos máis as especies, podemos lle botar máis especies. Podemos lle botar, por exemplo, pues un poquinho de romero, un poquinho de tomillo, que nos dé a gana. Se, Na miña allo. vida, Begoña. Allo. Na miña vida, ti si, bicho, No, ves. no, Que nunca pasou? Non vi. me enterei. Que na miña vida vin isto, Ah, aquel está se rindo. No, porque Xulio rise de todo. Ten razón. Xulio é así, hai que deixalo. Como é un payaso. Como é así. Mira, vamos alá. Agora vámoslo poñer. Hola. Mira, que aparente queda... Mira, xa queda bonito así. Xa o comías así. Home, así como vas comer está crudo. Mima. Aí vai. E agora vámoslo meter ao forno. Sí, Así. sí. Aí, que empape ben, que empape. Que empapa, así me gusta. Bueno, vamos ao forno ou que facemos? Vamos ao forno, Veña. veña. Marisa, ti canto tempo crees que vai estar no forno? A ver. Bueno, pois unha hora e algo. Sobre 45 minutos. Moi ben, aí estivo, moi ben. Uns 190 a 200 grados. Moi ben. 45 minutos, 190, 200 graus. Pois Begoña ten Sempre xa o seu dependendo polo do no forno. forno. Xa, Moi ben, tamén. veremos cal está... Bo, vamos co de Xulio Mato, arrímate aí a él. Pégate aí as pataquillas Moi de boa, Xulio buen Mato. día, que tal, como estás? Aquí estamos Bueno, mirando. Polo de Infodemo. Mira, teño aquí un polo que estou facendo nunha tixola, a ver se me dá tempo de facelo no tempo do programa. Vale, mira, está tapado e agora, se te fijas, ves, todo que empeza a estar blanco quere decir que xa está empezando a cociñarse por fora, vale? E despois, ahora en 2 minutiños, darei a volta para que se nos remate polo outro lado. Estou agora ca guarnición, que mira, teño aquí unhas pataquiñas que tiña cocidas e agora salteas aquí cun pouquiño de... Cotona. Claro, catona, un pouquiño... Ben lavada, sempre Sí, sí. ben lavada. Vale, e agora espera, vou poñer así. Mira como meto Con uns sempre lle allos, meto os uns dedos, allos con piel, vale? Ah, Uns allos igual. con piel, e aí temos as mesmas especies que lle puxemos ao polo, que temos romeo, tomiño, un poquinho de pemento doce, vale? Bo, como ule, xa, Sí, mira, Sí, xa sí, verás. sí. Xa E agora repente teño queda aquí unhas xalotas que vou partir pola mitad, e vamos, vou baixar un pouco aquí. Marisa, querías Pero vamos ideas, saltear nós de pola mitad. ideas, vamos sobraos, Hombre, Temos no, aquí xa unhas vexo, ideas, xa vexo. Vamos ter unha guarnición moi Sí, moi sí. rica, Pois sempre, é un poquinho diferente. Sempre é bo, Algunha sempre é idea bo. máis, verdad? Quería te preguntar como ves a idea esta de Xulio Mato de cociñar un polo en directo, porque vai facer en Sí. directo, en menos de 20 minutos,
nunha tixola. Vamos a ver. Bueno, vamos a ver. vamos a esperar tamén, a ver. Na vida o vires, verdad? Bueno, me referir polo, sí, pero Sí. así de cociñalo así. De cociñalo así, non. Pois, tenos que decir, Marisa, cal das dúas receitas que ti que podes levar parteixo. Bueno, pois a ver. Non sabes ainda, non? Teño que probar. Bueno, pois voulle dar un aplauso e pedirlle que vaya á zona de sufridores, despois chamamos a Marisa. Moi ben. De Arteixo, un aplauso para ela, que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno, forno unha tixola, o polo sempre mola, e ollo, que niso estamos de acordo case todos os do mundo. A carne destas simpáticas aves é a máis consumida polos humanos. Seguramente polos e galiñas non estean moi contentos con este dato, pero este é o prezo da fama, o prezo definitivo. Como xa sabedes, o ideal é mercar carnes de polos e galiñas ben criados, dos que petiscaron millo aquí e acolá, como os que tedes na casa, que son case da familia. E xa logo tixola ou forno e chup-chup. Xa sabedes, se vos faltan ideas, aquí tedes as nosas. Probádeas e xa nos contaredes, estaremos como sempre para vos en @avoltascoprato. Con estes días de fría choiva, nada máis rico que un polo ben guisado ou asado. Así que, @avoltascoprato. Don Xulio Mato, vamos con... Bueno, pues mira. A ti te... Mira, A ti te- acabo de dar a volta, vale? Mira como vai collendo xa. Que tal, recende? Moi ben. A ver, Teño que déxame... tapalo, que senón se nos fai. Sí. Vale, vale. Viese moi bonito, eh? Sí, mira, Mira, aquí moi teño as chalotiñas que xa empezan a dourar. E agora, que tan pronto empezan a dourar, como non queremos que estén moi cociñadas tampouco, que queden así un poquinho ao dente, sabes? Ahora botamos aquí xa o trigueiro, que é Buah. outra parte do noso... Moi ben, a guarnición. Eu estou moi que contento coa guarnición. Buah, esas pataquiñas, mira, que xa pasamos por esas especies que che dixen e mira que, sí, sí. Coño, que olor. As patacas non as volves meter aquí. No, Se quedan ahora así. vai topa aí, claro, porque Vale, se vale. botamos todo aquí, o que vamos a facer é rompelo. Sí, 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 no, moi Toma ben. aí, ahora sin toque, sin meterlle máis o cucharón. Mira como brillan esas pataquiñas, eh? Verdad? Oh, As patacas é o único que estaba xa cocido. Sí, sí. Non hai máis adiantado. moi ben. Vale, vamos a subir un pouco aquí. Está moi ben, Xulio Mata. E que vaya... Sorprendentemente empeza a semana ben, a Por tope. por si acaso non me chega a cova porque hai, Botarlle masa. metémoslle un pouquinho. Bueno, No, pois... este é un truco para que o vapor nos axude a cociñalo, Sí, sí, sí. Vemos que Xulio Mato vai moi ben e está contento de momento co seu polo do demo. A ver como vai Begoña co polo do ceo. El pollo con una alita, el pollo con dos alitas, ¿Cómo? el pollo con la patica, el pollo con Eu la tranquilísima. patica, el pollo con la Estás tranquilísimo? Bueno, Boa. A ver, contanoslo. Super receta do ceo. Que llevar facer para acompañar, mira, que te vexo picando aí un pouco de cenoria, Vamos a acompañar, ahora que te... temos verduriña ainda da horta, vamos a acompañar con un poquinho de verduriña da horta, que é unha maravilla. E nada, o que vamos a facer é moi sinxelo, vamos a facer un salteadiño, Ajá. un pouquiño de allo, deixa que dore. Vexo que tes aí tamén espárragos. Sí, uns poucos espárragos, Vale, unha ceboleta, Sí, sí. así. É moi sinxelo, un salteadiño de verduras. Mira, antes de empezar o programa, sempre se queixan do tempo que teñen para cociñar. É o vicio que tedes, Sí, non? pero hoxe non dixen nada. No, pero vexo vos os dous moi tranquilos. Eu estou tranquila. Porque Xulio estaba moi menos, agobiado, eu pero está moi menos. tranquilo. No, Pero- estás tranquilo. Pois ser ti estás tranquilo. No, eu estou... Eu nas teño todas conmigo, eh? Bueno, veremos como queda ese poliño. Veremos como queda. Entón, cebola, pimento vermello, Pimento verde, cenoria. O que teñamos por a horta, sempre metemos as verduras que son un poquinho máis que tarden un poquinho máis en facerse. Ajá. E despois as que tardan Isto un xa poquinho está, menos. mira, estáse dourando, Moi ben, estás atento. Estou atento a todo. Carai, madre mía. Hoxe vamos a full. É o polo no forno. E o polo no forno. Pois imos coa pregunta de concurso. Señoras, señores, que estades na casa, atención, que parte do polo utiliza Begoña Vázquez na súa receita? Os murlos. Moi ben. Calé? Os murlos. Calé? Murlos. Calé? A ver. Murlo. O murlo. 664-483-419, chamado a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo, esa parte do polo, eh? Murlo. Moi ben. Veña, entón nada, isto normal, non? Sí, sí, todo normal. Oh, A vida tamén ten que ter Que cousas rico. normales. que rico. Que rico. Non como o polo de Julio. Oi, ti, Xulio. No, Non escoitaste? no. No, pois, po que queres ben que andar fino. O meu é normal, eh? Po que queres andar fino, ahora non te interesou. Eh? Non te interesou. No digo Non que é lle interesa. normal. Para, que lle botou limón. Sí, mira, botelle uns gajos de limón, apretándolle un pouquiño para botarlle o zume, porque polo asado vai de maravilla un pouquinho ben. de limón. Entón agora temos aí o toque ácido Sí, sí. para rematar aquí e salteamos tamén o limón, eh? Estásme derretendo unha papila gustativa. Sí? Pero para ben ou para mal? Pa ben. Bueno. Estásme derretendo das ganas Das ganas de de probar. probalo. Sí, sí. Vamos con Begoña que temos que repartir cartiños. A ver.
Imos a Lalín. Queres vir Ah, comigo a Lalín, sí. Mercedes, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Hola, Mercedes, ¿qué Como tal? estás? Hola. Estamos portando moi ben. Bueno, alegrámonos diso. Oi, che, ti eres de polo, gusta che cociñar polo ou non? É que vou facer mañá, precisamente. Mira, é que o polo é unha das aves máis consumidas no mundo, Acabo de dicilo eu, Ah, Bueno, dixételo. vou facer mañá. Bueno, pois moi ben, gusta, así podes facer unha destas receitas, se queres. A ver. Claro, Tal así. delas. Vamos ver, a ver se levas Bueno, 50 euros. A ver se levas 50 euros. Veña, imos alá. Que parte A do ver, polo dime. utiliza Begoña nesta receita, Mercedes? Os muslos. Moi ben, moi ben. Vamos a dar un aplauso a Mercedes de Lalín, que leva os Ya, 50 Xulio. euriños para a casa. Oye, ya Xulio tamén, A Xulio, que lle É de pasa? cerca. Que lle pasa a Xulio? Xulio tamén é de cerca. Ah, sí, Xulio, está aí, mira, está aí. pero non Ah, vin. que es de cerca tamén. Ai. Ah, de cerca, somos veciños. Sí, sí. Bueno, Efectivamente. Home, veciños casi. Efectivamente. somos veciños, separados por un Casi, río pequeniño. Vale. Por un río pequeniño. Bueno, Mercedes, un bico moi grande. Moitas gracias por chamar. Vale, gracias a vos. Hasta luego. Nada, Chao. Este polo, ¿Viste este polo? Ah, me queimas. Este polo. Va a estar, Despois vai a estar, Esto va a estar, salta, pero bueno, vai a estar. Salta porque ten a olla que lle botamos. Mira pa aí. Como ves? Meteulle, vistes ese momento no que lle meteu os dedos para darlle a voltas? Home, para agarralo, para que non caera. Non sei se estaba mirando, que tes amianto nos dedos? No. Que é aluminio? Traballo, teño traballo. Nos dedos teño traballo. Ferro, dedos de ferro. Bueno, pues Moi mira, ben. mira, quero que vexas como quedou este salteado. Moi. Oye, Mira. o salteado. Con cuidado, Mira, que non- mira. Con cuidado de non rompelo. Mira o salteado, que aspecto tan maravilloso ten que ben se pintaza, ve verdad? na casa. Que ben se Ten ve. pintaza, é un salteado un poquinho diferente, Sí. pero está, mira, a pataca ten riña, mira como está. Moi ben, Eh? Hola. Hai que ter cuidado que non rompa. O forno de Begoña. Imos con Begoña Vázquez ao forno. Begoña. Veña. Vamos allá. Abrimos este forno a ver que é o que trae dentro. Maxia. Mira que pintaza. Aí va. Bueno, Bueno, do ceo... celestial. Begoña. Mira. Bueno, Julio, métese conmigo. sí, pero está... No, méteme co polo. Julio, no. métese conmigo. No, está Sí. moi ben, Xulio. Fixadevos na pinta que ten, porque a pinta a verdade é que é maravillosa. Wow. Moi boa pinta. Moi sí, ben, señor. Sí. Eu, se fose ao ceo, pediría este polo. Si foras polo, como querías que te preparara? Así. Rebozadiño. Bueno, señoras e señores, mientras tanto, imos falar con Marisa de Arteixo. Veña, vamos para o público da Voltas Cooperativas. Tener la dicha, esta sabédela, verdad? Pois veña, aplaudid un pouquiño, xa sabe. Ai! Marisa de Arteixo, que viñaches aquí. E armaxe, eu creo, non sei Begoña, pero teño a impresión de que Xulia é a primeira vez que fai esa receita. Sí, pois ten boa pinta. Sí, a verdade é que sí, pero eu xuraría que porque Xulia é moito de vir aquí a facer por primeira vez. Xa, Mirar algo e dicir, non, vou non facer no programa, é facelo aquí. pois moi ben. Entón, por eso me parece a min. A xente na casa está vendo aí as dúas receitas que ti eres a encargada de poñerlle nota. Sí. Polo tanto, vendo así o aspecto que teñen as dúas, que se ven moi bonitas, lo hacen moi ben, cal crees ti que, bueno, que se poda chegar máis ao ceo ou ao inferno? Mira, cañotas, déxame probar, despois falamos. Non vou adelantar acontecimientos porque... Ai, está dicindo a xente aquí, non sei se saben, pero ulir ben. Ulir Verdad ben. que sí, hombre. Sí. E ten boa pinta. E teñen moi bo aspecto. Sí, sí. sí, é verdad Queres que sí. vir comigo xunto a Begoña ver o seu polo do ceo? Vamos. Pois veña, vamos dar un aplauso á nosa querida convidada de hoxe que ven de Arteixo. Veña. A ver, tira palo, vamos con Begoña, Oh, que pintaza. porque este polo non é un polo calquera. É un polo que foi xunto a San Pedro e dixo, quero pasar. Quere pasar Quero este que polo. quero boa que pinta. quero que me adobes así. Quero que me adobes así. É o polo- Mira, que bonito. Ahí está Agora, o buceo, atención ao que lle vai botar por riba, No, vou un plato. Ah, pensei que ibas a emplatar. Mira. Dixo a directora, en plata no... No prato. No, na tabla. Ah, na Ou no tabla. plato, onde vou emplatar. Vas a emplatar no plato. Claro. Moi ben, moi ben. Eu que sí. E un pouquiño de verdura. Moi ben, Bego, moi ben. Agora vamos a poñerlle unhas patatiñas. Mira como se te fan. Así. Que pasa, querida? Como ves? Vexo ben. Sí. Sí. E agora vamos a botar así. Vamos a salsear un chisquiño.
Está moi ben para facer en familia, verdad, na casa. Hombre, Un día de además festa, E tal. agora, Cando vamos xa a poner festa, así aquí señor encima. Teixo, pam, pam. Hombre, Moi ben, Temos o polo mira listo. Que presentación Moi máis ben, boa. Begoña, presentación moi boa. Imos ver como está o de Xulio Mato. Vente comigo, Vamos por ver. favor. A recontrachéjate. Pégate aí a mão a Xulio. Apagado. Xuliño. É que Xulio Bueno, che pues diga vamos alá. porque non sei como está dos nervios, de tensión, canlle as No, bueno, cousas. penso que vai estar. No, hombre, no, herbaloume, no. Veremos, Penso que vai estar ben, Mira, vámonos Ai, traer mi para aquí. Madrid. Este penso que está bastante ben cociñado. Polo do Demo Express. Rápido. Express, moi express, Pero Moi está moi ben Vamos a feito, meter un Xulio. corte. Mira, Mira quedou como é feito, recente, Sí. Mira, quedou feito, Vámoslo poñer aquí. Hombre, é un experto. Bueno, E ahora con sabelo. esto, bueno, 5 minutos máis non lle sobraban, pero bueno. chamarlle experto tamén así Mira, gratuitamente. mollamos un Hombre. poquinho con este Hombre, aceitiño. Claro que sí. A ver, vamos a ver, Hola. Te da la cañotas. confianza toda. Correcto, Vamos a correcto. ver, cañotas. Ai, espectacular, señores e señores, fixadevos que bonito quedou. Pido un fortísimo aplauso para os cociñeiros Moita do Voltas co Prato, que somos cracks. Marisa, por favor, vente conmigo porque chegou o momento de probar. Muy bien. Marisa D'Arteixo, ven para a súa zona favorita, que é esta, Muy bien. a de probar. Sí, vou. E mentras tanto vamos facer a pregunta de concurso para a xente que está na casa. Como se chama a receita que fai hoxe Don Xulio Mato? Polo do Demo. Como? Polo do Demo. Como? Aí vou. Como é? Polo do Demo. 664-48-349. Chamada Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Agora sí, Marisa, cando queiras, podes probar as dúas receitas e dicir se vas antes ao ceo ou ao inferno. Veremos que é o que pasa. Veñimos ao grove. María Luisa, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. A ver, ti eres muller de polo ou non? Sí, sí, bastante. Esta é a miña amiga. Tranquila, É a miña amiga, é unha das miñas mellores amigas. Tranquila, No, pois non pode chamar. Pois, ahora si non lle deixo participar. É que acabo de quedar sorprendida. Bueno, pois, e ahora que? E ahora que? Porque, por polo menos dille algo. Hola, Mari. Hola, Hola, Mari. Bueno, Mari, pois mira, se leva os 50 euros, polo menos compartes con Begoña, sabes? Que xa te fixo famosa na televisión. Veña, é que Galicia che ben pequeniña, verdad? E ti estuveches tantos anos alá. Bueno, imos alá. Como se chama a receita que fai hoxe Xulio Mato? Polo do Demo. Moi ben! Por 50 euros que van para María Luisa, do Grove. Gracias. María Luisa, Saúdos, Rego. oiches, ainda que sexas amiga, podes vir cando queiras, vale? Non quere vir? Xa. Ah. Non quere vir, dalle vergonza. Ah, Obligadea, obligadea. Por los 50 euros ven que chama. Si non ven, mellor Tens que vir por manderas. eles aquí. Veña, María Luisa, un bico grande, gracias. Gracias. Hasta loguiño. Chao. Chao. Pois chegou o momento da verdade, despois destes 50 eurinhos que acaba de levar María Luisa, Marisa D'Arteixo. Despois de probar as dúas receitas, a onde vas? Ao ceo ou ao inferno? Onda a Begoña, que é o do ceo, non? O ceo? Pois ao ceo de Begoña! Aí está, moi ben. Bueno, señoras e señores, non marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas. A Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Chao.